En openradio.es Chequeo os concellos galegos. Percorrido polos concellos galegos, quedámonos na provincia de Lugo. Na provincia de Lugo e a cabalo da comunidade seguinte, visto desde Galicia. E aquí estamos, na fronteira. E onde nos achegamos hoxe? A Pedrafita do Cebreiro. Ali recíbenos o señor alcalde de Pedrafita, don José Luís Raposo Madalena. Señor alcalde, que tal? Hola. Antes de nada, de verdade, moitísimas gracias por atender a openradio.es para que falemos un pouco do concello que vostede preside. No, gracias, señor Cotar Bolaseu, por contar con nos para, pois, bueno, para expoñer algunhas veces, pois, algúns obxectivos ou algúns fallos que podamos ter, que podemos ter no tempo que levamos, non? Hai unha cousa, señor alcalde, que me gustaría suliñar porque me parece importante. Bueno, vostede perteñece ao PSOE. Vostede é alcalde de Pedrafita dende fai 32 anos. 32 anos. Sí. Entrei no 86, o sea, por octubre do 86, me parece. Xa casi non me recordo de tantos anos. Hai que suliñar a súa vez que sempre, todas as eleccións as que vostede optou, como se suele decir, arrasou. Bueno, eu non chamaría arrasar, si saquei maioría absoluta, bueno, e sí que ganei en todas as eleccións que houbo do partido, ben autonómicas ou ben estatales ou ben europeas, se ganaron en Piedrafita, sí que é verdad, non? A montaña luguesa sempre se dixo, bueno, que era un feudo do PSOE. Considera que é así? Bueno, eu creo que bueno, na montaña luguesa pode haber xente que sea do Partido Socialista, pero eu creo que se debe tamén a xente que fixo traballos ali, que traballou en referencia a que estaba ali do partido, de cualquier partido que haxa, que la persona que está no lugar sempre di algo, non? Sempre di algo. Volvendo eses 32 anos, señor alcalde, cando fai esa reflexión de decir xa levo 32 anos aquí, perdeu vostede, non digo frescura, pero perdeu intensidade no seu mandato? Pois non, exceto nun momento que por un problema de saúde pensei que me tiña que olvidar do tema, pois como 15 días pois estuve así un pouquiño pensando as cousas, pero logo tamén eu me vía un tema que decía, parece que sin estar aí que me falta algo, non? E eu, a verdade que digo, pois bueno, eu sempre que, a verdade que me pasaron tan sumamente rápido que non me enterei, eu entérome cando miro por meus fillos. A miña filla naceu estando na alcaldía e ten, me parece que son 27 anos, e me di, eu non sei se, cando lle preguntan ao alcalde de Pedrafita, dice, a veces non sei se é un eu malo, non conocín outro, entón a min me fastidia, non? Hai que soñar tamén co compañera de profesión, Tamara Raposo, xornalista de Sona, con múltiples traballos, hai que decirlo así, non? Sí. Volvo a outra das peculiaridades, depois falamos do concello, pero é que hai un par de cousas que tiña aquí en mente para falar co señor alcalde de Pedrafita. Vostede noticia ao longo do ano por outras circunstancias que fan humanizar a política. Quero dicir, a vostede é frecuente velo collendo unha pala no inverno, ir a abrir un camiño, cando nevaba agora xa non neva tanto, ou a vostede véselle o primeiro a hora de afrontar un traballo bueno, no seu propio concello, ir a abrir o pabellón deportivo, o que sea, non? Vamos a ver, como a calquera persona e calquera ser humano se me achacará moitas cousas, pero que nunca se me poderá achacar é que non son unha persona traballadora. Eu son unha persona que, bueno, son dunha zona rural, non quero decir que nunha capital non haxa xente traballadora, pero supoño que sí, pero bueno, pois eu veño de un mantenimiento dunha empresa, unha boa empresa que houve no municipio de élite, entonces en ese mantenimiento, pois bueno, dai se debe que Pedrafita teña ese gran parque de maquinaria, creo que está cuidado e tal. Entonces a min, pois bueno, dai cheguei en alcaldía e eu non cambiei o rumbo de traballo, eu seguín traballando, eu seguín collendo máquinas cando facían falta, agora un pouco menos por cuestións que me pasaron, que bueno, pero sigo escollendo e sigo facendo cousas e sigo pois a 7 da mañá levantándome, distribuindo as cuadrillas ás 9 da mañá, a cualquera hora.
Estou disponible e, bueno, a verdade é que é algo que parece ser, non sei, se habitúa con como aquela persona que é, pois, que ten un montón de gando na súa casa e dice, o gando parece que non vive sin min. Son cousas que te vas habituando contigo e estás pendiente as 24 horas do tema, non? Non só pendiente da propia alcaldía, que logo, insisto, falaremos das peculiaridades que ten Pedrafita, pero tamén a vostede míraselle ou véselle en algúns sectores como un peso moi pesado dentro do PSDG-PSOE. Quero decir que se hai que consultar algo, primeiro a José Luis Raposo. No, eu creo que non. Bueno, creo que non. A veces, pois, a verdade é que algunha vez, pois, non nin que me empuxera siquiera, senón que a veces eu son unha persona que digo, creo que as cousas claras e que digo o que penso. Entonces, a veces, cando vexo un tema que se pode salir un pouco do carril, pois, pódese decir eso desde cando eu, pois, defendín, pois, o que é hoxe presidente do goberno, Pedro Sánchez, que non o defendía ninguén na provincia de Lugo, e eu puxeme ao frente do tema, enfrenteime a moita xente, e gracias aos meus compañeiros, pois, fui ao Congreso e defendín a Pedro, cando non defendía a nadie. Hoy pode haber moitos que se arrimen, pero, bueno, a mí non me gusta arrimarme cando están arrimados todos, a mí gusta arrimarme a unha persona cando hai que defendela, non? Entonces, pois, podes que daquela, pois, bueno, pode ser que se diga, pois, que contan. Despois defendín o noso secretario general de Galicia, o cual estou encantado, teño unha relación excelente con él, a Gonzalo Caballero, pero bueno, porque o conocía de anos e a mí me parecía que cando interviña aquela persona que decía as cosas tan claras como as decía eu, e eu teño personas que respeto políticamente desde fai moito tempo e moitos anos, e eles tamén me respetan a min. Hai personas pois eu me acordo que eu entrei sendo alcalde cando pois Fernández Albor ainda estaba en paz descanse no goberno. Ao pouco tempo saliu Fernando González Laxe, e a verdade, eu cada vez que me vexo con el é que me sinto como se estuvera meu irmão maior diante de min, non? Pois e como Francisco Sineiro, xente desta de un nivel de... Eu me identifico sempre e me quero identificar con xente que o seu traballo, pois, deixou unha huella en Galicia e en moitos ayuntamientos, e entonces, pois, bueno, poden decir eso, pero eu tampouco digo que eu ordene nin mande nada, aparte do que axudo a facer cada día no meu concello, non? Ahora veñen as preguntas un pouco máis comprometidas. Acabo de vostede citar dous nomes importantes na política galega, como Paco Sineiro, facendo o seu traballo hoxe en Lugo, na facultade que hai en Lugo, non? O traballo inmenso que fixo este home sempre na política e fora da política, na docencia tamén. González Laxe, candidato? Bueno, pois veo vostede? Eu o veía como un candidato. Bueno, a verdade é que sería unha alegría para min, despois de 30 pico anos aquí, que si González Laxe aceptara, pois, ser candidato de Coruña, iría ya a presentación, de verdade, porque a verdade, bueno, eu é unha persona que aprecio e que vexo que fixo sempre un traballo sin interés ningún hacia él, senón interés a defender a Galicia desde sempre, e desde logo sería un magnífico candidato para Coruña, que lle facía falta a Coruña, non? Don José Luis Raposo, naide me perdonaría se non lle pregunto a vostede polo tema da Deputación. Esta legislatura, díganos algo. Bueno, eu a verdade é que non sei se sei o que digo, se non sei o que digo. Eu creo que esta legislatura na Diputación temos un bon presidente da Diputación, unha persona humana, unha buena persona. Igual, tal vez, por ser demasiado boa persona, pois lle pasa algunha cousa de excesiva a unha boa persona, que cando unha boa persona está nun lugar sempre lle pode surgir algunha cousa peor que a unha persona que corta o bacalao pois dunha maneira máis dura, que o presidente pois intenta sempre pois axudar a todos e levar bueno, é un alcalde. Eu creo que nadie debía pasar por ningún cargo público que non fora alcalde, e que nacera desde abaixo, porque aí ben é verdad que hai xente que chega alcalde desde arriba e nunca se dá adaptado de alcalde, e posiblemente o que foi compañeiro noso, pois compañeiro meu e compañeiro de Darío, Manuel Martínez, pois empezou a política por arriba, e eu non teño nada que reprocharlle como persona, pero como persona de estar na política, pois hai cousas como el podrá reprochar, ou cousas miñas,
pero a mí nunca me daría a cabeza nestes vaivenes que hai hoxe que perjudican a moita xente, porque ben é verdade como poden perjudicar, decir, pois se non aprobamos os presupuestos do Estado, pois esa ampliación que fixo Bruselas no tema de poder ampliar o gasto, pois non se pode facer, sin a Diputación non se... Bueno, eu teño unha residencia rematada que levou parte el a través de Suplusa, que nunca debía levar eso Suplusa, pero bueno, o levou, porque eu detecto que está un diante de alimentamiento moitas veces e teño chamado a atención pois en moitas cousas e que detecto fallos. Pois a verdade é que está a residencia ali e que podía estar funcionando e está parada. E está parada pois por un envolvemento que este home pois entenderá o el que é así, pero nos está perjudicando a moitas persoas na provincia de Lugo e non é así. O sea, algún día eu a veces que levo pois bastantes anos aquí e empecé en alcaldía desde abaixo, pois a veces se me dice por personas, incluso a miña filla me ten dito a vez, non te quixera ver nunhos anos que non corresponde, ou se algún día polo que sea a cabeza bola fora do normal, pois o máis normal é darse de conta antes é que alguén nos diga o que temos que facer é retirarnos, non? E eu non digo que a unha persona lle vole a cabeza de mala maneira por decisións que toma, pero a verdad que cando as decisións perjudican a moitas persoas e a moita xente do municipio, vexas o tema das residencias, de vexas e outros, pois eu creo que había que tomar remedio no tema. E non é por... Vamos a ver, pero é unha persona que é diputado pola zona de montaña. E hai xente que sacamos tan bons resultados como él, e dice... quero ser diputado eu. Bueno, pois cedemos moitas persoas a que ele fora diputado e encima, pois, é que non cando unha persona ceda a querer ser diputado, cando hai algunha decisión que se debe de tomar fora do normal, hai que reunir a esa xente que apoiamos para que ele fora diputado moitos anos. E a min, a verdad, eu moitas persoas concejales do meu municipio tuven problemas para que o apoiaran e teño problemas hoxe, díceme algún concejal, deso non falemos. E se algún problema tuven eu a nivel da miña corporación é por apoiar a Manuel Martínez e a Manuel Martínez cumplir como está cumplindo agora. Teño problemas con algún concejal e se me está oindo, pois de verdad que dirá, pois polo menos reconócesme que se puxen obstáculos de todo tipo por viñamos a votar pa él e eu convencendo que deberíamos de votar pa él e él dicindo, voto se me dices que teño que votar, pero te vas a arrepentir de eso porque cada vez que temos un pleno e falamos de alguna cousa de algún tema destos, me di, tiña razón eu non tiña, e eu teño que dicir que sí que tiña razón. Hai cousas que non están acertadas. Señor Raposo, todo estos 3 anos e pico na Deputación poden pasar factura electoral nas vindeiras eleccións do ano que ven? Hombre, claro que poden pasar factura. Claro que poden pasar factura os resultados do Partido Socialista. Vamos a ver, a Diputación nunca tanto dinero invirtió en obras. Eu digo moitas veces que non, vamos, desde aglomerado, desde traídas de auga, en toda a provincia de Lugo, os traballos que están facendo en todos os lugares non fai falta mirar po cartel. Se non ten cartel é a Diputación de Lugo que os está realizando e levando adiante. E todos esos traballos pois igual non dan os resultados electorales que teñen que dar porque son afeados por outros temas que non debían de ser, e é por aí. E eu creo que, vamos a ver, eu sin ir máis lexos teño estado en moitos plenos da Diputación e logo haber unha reunión de Suplusa. E non se pode transformar unha persona, por favor, que teño que rirme porque senón dá ganas de chorar. Unha persona cando está na oposición ali, pois parece que ves algo fora do normal, e logo cando se senta na mesa presidencial que ves que é o presidente Suplusa xa parece que ten outra cara a persona, e de para hai unha transformación total na máis coller unha silla. A min eso, en 30 e pico anos que levo na política, a verdade que me dá moita pena ver esas cousas así, non? Me dá moita pena. De seguro que falar co alcalde de Pedrafita, falar de política, falar da pequena e gran política, daríanos para toda unha charla amplia e probablemente, non, con toda seguridade digo, tremendamente didáctica e doado de escoitar as palabras e como fala o señor alcalde de Pedrafita. Pero claro, eu tamén quero que nos conte cosas dese concello polo que tanto amor ten.
empezou dicindo unha cousa que a min que me gustaría tamén unha reflexión, cando decía o señor alcalde, bueno, eu traballei nunha empresa que, bueno, que algo en Pedrafita e tal, referíase a Esminesa, unha mina, sí, bueno, que deu moito traballo en Pedrafita, non? Deu moito traballo, deu moito diñeiro. Eu creo que daquela pois habían 2 municipios que vivían pois por encima de o que vivía todos os municipios da provincia de Lugo, que era a Mariña, polo tema de alumina, e era Esminesa, era o Concello de Pedrafita co tema de Esminesa e concellos ao redor, non? Ali houve un momento que traballaban 1000 algo personas. Eu era o número 29 da empresa, e cando entrei eu, pois xa non era o número 29, que igual era o 10 ou 11, porque toda a xente que había eran personas da fora, canadienses e xente de países de fora que se foron indo, que por certo un día destos me veu a visitar un señor que chamaban David, que foi dos primeiros que empezou ali, e marchou para Canadá e me volveu a visitar. Estuvemos falando con el un rato na alcaldía, se alegrou un montón de que estuve na alcaldía, e eu entrei pois un tempo despois de irse el, como un ano despois, pero el tuvo, bueno, se iba informando de quen estaba por ali e me veu a visitar, que estaba casado con unha persona do municipio das Nogais, que ali do lado, e bueno, eu pois entrei ali no número 29, vin como se viviu aquelo todo, e chegou a unha empresa a ter 1000 algo traballadores ali, e aquelo era un funcionamiento e unha empresa que pagaba diñeiro, o sea, que aquelo érase, eu creo que temos que reconocer a maioría dos que traballamos en Minesa que era ser altos funcionarios daquela, todos os traballadores que estuvemos ali. Había xente que estaba abaixo pois na mina, que é normal, que había xente que era, pero era un tema de que, bueno, se traballaba con unha tecnología moi avanzada e que personas que estuvemos en mantenimiento ali aprendemos moito, e aprenderon todos, e nos pagaron pois unhos salarios moi especiales para aqueles anos, e bueno, eu teño un bon recordo de aquela empresa, e creo que a maioría. Ve vostede, alcalde, en un futuro non moi lonxano, unha recuperación máis ou menos semellante, quero dicir, poder haber a outra explotación no Concello ou preto do Concello que poda reavivar aqueles tempos? Ojalá houbera, pero bueno, aunque ali eu creo que as persoas que traballaban na mina entenderían máis do tema. Creo que quedou un material, pero como daquela o material que había, o zinco e o plomo, tiña un prezo moi baixo, se foi a aproveitar as partes máis ricas, e a parte máis rica de zinco e plomo pois igual estropearon as partes máis pobres, e aunque agora sería rentable explotar outras partes que quedaron ali, non sería fácil, dado que pois non podo decir que se estropeou parte, pero que posiblemente que sí. Tan el material salía con tanta riqueza, igual a maioría do material que hai hoy está no dique donde salía para lavar, porque era un material, salía con tanta riqueza o material que os produtos que lle botaban non flotaba todo o material e se iba aparte a balsa, e posiblemente unha gran parte dese material este na balsa. Hoy o zinco e o plomo ten uns precios desorbitados, daquela tiña uns precios moi baixos, e había que traballar así para facer rentable a empresa, a mina. Quen sabe, entón, logo, a mellor... Ojalá fora así. Polos temas de reinatura nos complicarían moito o sistema, como nos están complicando en todo, aunque non nos dan nada, pero nos complican a vida en todo estas cousas, non? Claro. Ben, seguindo a falar do Concello de Pedrafita, e estamos con don José Luis Raposo, alcalde de Pedrafita. Facer un resumo de 32 anos é moi complicado, pero eu pediríalle ao señor alcalde a chegarnos un pouco máis a este tempo, a chegarnos a esta legislatura concretamente. Que balance se fai? Dice, bueno, pois cando empezou no ano 15 esta legislatura tiña pensado tales cousas no meu programa. Xa vai cumprido? Sí, me sinto satisfeito e vai cumprido o programa. A maior preocupación miña que tuve sempre, eu cando salín daquela empresa, pois aquela empresa estaba a puntos xa de que daballe pouco para cerrar, e había moitas personas, moitos obreiros que quedaron por ali, pois bueno, que había que dar unha solución ao tema, e o que se fixo é pois empezar a darlle voltas ao Concello, e montaron no Concello, pois se pensou daquela en facer unha empresa a través unha empresa pública, pero bueno, falando cos técnicos, decía que había dificultades, especialmente pois legales, e se intentou intentar decir, bueno, pois temos que dar unha solución a moita xente que queda por aquí, sin jubilar e con problemas de cotización.
E entonces o que se pensou é sempre en levar adiante traballos con a administración. Nos prácticamente todos os traballos que se fai no ayuntamiento pois se fain por administración, excepto o aglomerado. O alquitranado se fai por administración. Temos maquinaria e temos maquinaria de todo tipo, tal vez demasiado, creo, pero temos que tela para traballar, porque se alquila vale moito diñeiro, e entonces pois a vas comprando e adquirindo e está aí, a vamos cuidando, e así facemos as obras. Eu se me di hoxe, quanta xente des traballa no Concello? Pois non son capaz de contestar quanta xente máis traballando. Si é os alumbrados se vai por administración, si é a recollida de basura se vai por administración, si é carretera se vai por administración, si é desbroce se vai por administración, si é traídas de auga se vai por administración, si é rehabilitación de aldeas, que é un especial noso, se vai por administración todo, se van rehabilitando aldea tras aldea, e bueno, o objetivo meu é decir, pois eu non me marcharía a gusto deste Concello sin deixar as aldeas todas rehabilitadas e levamos unha gran parte de aldeas rehabilitadas. Sempre quedan cousiñas que facer, pero bueno, unha gran parte de aldeas rehabilitadas. Terminamos de rehabilitar, por exemplo, a aldea de Zanfoga. Pois bueno, calquera que pasa por Zanfoga dicen que eso parece imposible. Me dice moita xente, bueno, se volveu facer a muralla de Lugo en algún pueblo de Pedrafita? Digo, no, pero bueno, se fixeron cousas. Bueno, pois a xente lle encanta ese tipo de traballos que se fain e eso cumple pois tres obxectivos. Rehabilitas unha aldea que de outra maneira, porque claro, a maioría de aldeas queda con pouca xente, entonces tampouco non hai moitos animales agora que fagan o desbroce que había que facer, pois que pasa que as silvas, se suele decir en gallego, e as ortigas pasan por encima das paredes e van os camiños, as paredes van caendo, e se pois rehabilitas a aldea, todos esos espacios públicos quedan pois con paredes novas, quedan co seu parque de contenedores en madeira, co seu adecentamento en general do espacio público. Entonces calquera que vai a aldea, pois aunque haxa poucos veciños, ve unha aldea viva. Vas a outra aldea que está sen rehabilitar, entonces ve unha aldea viva, entonces vas a outra aldea que está en rehabilitar e ve a diferencia. E entonces o tema é que, aparte de rehabilitar isto, pois calquera persona que ten casas ali, pois despois lle chama a decir, pois teño que recentar a casa, e recentan a súa casa. Quantos alpendres había por ali con uralitas, con bloques, pois revestiron o bloque, quitaron a uralita, puñeron lousa, empezouse unha aldea ali, un modreiro, e eu non vexo unha uralita por ali, non vexo pois un bloque así visto, senón que está revestido. E aparte que se fai con persoas do municipio. Quanta xente, eu vexo no mes de agosto temos pois 7 ou 8 cuadrillas, temos 5 vehículos para levar a xente a traballar, e a veces non chegan, ten que levar o coche deles e tal. Bueno, quantas veces vou ali ao pueblo e vexo que unha persona termina de traballar e vai coller a erva á súa casa, termina de traballar ás 3 da tarde, vai come a coller erva na súa casa, pois gana un sueldo que non son sueldos elevados, porque a administración ten os sueldos que ten, nos pagamos o máximo que temos que pagar, pero máis non se pode pagar, pero dali vai á súa casa, recolle a erva, outro día volve a traballar ás 7 da mañá. Entonces que pasa? Pois generas empleo e generas que se non fora eso, e a empresa de mantenimiento da autovía e o Camín de Santiago, pois en Pedrafita do Cebreiro quedarían, hoxe hai 1029 habitantes, quedarían 500 habitantes, e 500 habitantes maiores de 70 anos, como na maioría dos sitios, e ali, pues bueno, se vamos intentando manter isto. Que pasa? De un presupuesto de 1.100.000 euros que pode ter o ayuntamiento, máis ou menos, un pouco arriba, un pouco abaixo, 700 e algo mil euros máis algunha subvención se pagan en salarios, e non salarios de personas que están na oficina. Personas que están na oficina son 4 personas, pero logo os salarios todos é daquela cuadrilla que vai ali, daquela cuadrilla que vai ao outro lado. Despois no inverno, bueno, hai alguna xente desta que dá mantenimiento pa neve e para manter a maquinaria, outras personas pois se van ao paro, tamén cobrando paro, e iso é un diñeiro que entra no municipio que che dice moita xente que te entiendas e tal, dice, é que se non fora isto, pois a verdade é que sería outra cousa, non? E iso, mira, a maior satisfacción miña é cando eu acórdome cando non había diñeiro no ayuntamiento e temos un gran remanente de tesorería e nos fai falta porque hai que pagar por anticipado, non? Miras un montón de cousas, lo vas cobrando, non? Pero cando non había pois diñeiro para decir, pois facíamos sempre unha festa a fin de ano todos que estábamos traballando. Pois un traía unha cousa da casa, outro traía outra, facíamos unha comida. Fixémola creo que 2 veces e digo, non señor, agora xa o ayuntamiento ten diñeiro, vai a pagar a comida. E pagamos unha comida, facemos unha comida de fin de ano, de cena, e invitamos a todas as persoas que traballan, igual a aquel que traballou 3 meses, que aquel traballou 2, que aquel traballou e nos xuntamos pois igual 100 personas, 100 e pico, e eu a verdade que miro e digo, pagámosles a todos, porque a verdade é que parece imposible, pero para min é unha gran satisfacción que un montón de xente este cobrando, e xente que a veces
facendo o tema legal al milímetro, con bolsas de empleo e con como hai que facelo al milímetro, sin dar prioridade. E se unha persona necesita un montón e a asistente social ten que facer un informe de que a persona necesita un montón, aquela persona pois ten que entrar a traballar porque naquele momento necesita. Pero hai moita xente que eu estuve outro día na festa terceira edad de Pedrafita e se arrimaba xente e dice, que tal? Digo, bien e tal. Tú xa non te acordas que son jubilado do Concello? Digo, pois a verdad que hai 30, dixenlle, quantos anos hai? Dixo, pois hai 26 anos que me jubilei, pero jubilei no Concello. Venche outra chiza que pois para min é a maior satisfacción. Porque, vamos a ver, non digo que igual pode haber alguna empresa que o faga tan ben, pero bueno, cando se contrata unha obra xa ten que levar o doble de impuestos, porque nos pois é material, IVA e mano de obra. Cando se contrata con unha empresa xa hai outro tipo de impuestos e aparte a empresa ven, fai a obra o antes posible, que queda no pueblo? A obra, non queda outra cousa. Pois cando fais unha obra con personas do Concello, pois hai a cuadrilla esta todo ano, pagas o diñeiro que tes por suposto da obra, o pagas en salarios, ou se nunha rehabilitación o 65% se vai en salarios. Pois faz unha rehabilitación 100 algo mil euros, sabes que 70.000 euros se van en salarios. Pois manteñes ali dúas cuadrillas naquela rehabilitación un ano e pico. Pois son dúas cuadrillas de xente que a cuadrilla ten 5 personas polo que levan os vehículos a traballar, 5 e 5 son 10 personas que están ali, máis unha persona que vai ca máquina un día, máis outra persona que vai co camión outro día. Entonces é algo que eu chego a 7 da mañá a veces e que veis na nave. O problema é cando chove ou neva que dices, onde mando tanta xente? Pois utilizámolos para ir preparando os edificios por dentro, as naves, para que o día que xa a feira do queixo ter aquelo pintado, para o día que xa a feira dano ter aquelo listo. E creo que así, pois, hai moita xente que ve e dice, como podes manter estas instalacións? Pois se van mantendo así, pero o máis importante é que se paga un montón de diñeiro en salarios e que calquer persona que ten un problema no Ayuntamiento de Pedrafita se mira a vía legal por onde pode ser e entra a traballar, gana un salario, e iso é moi importante. É moi importante, foi moi importante cando foi na época na crisis e ainda hoxe sigue sendo importante. Por suposto, claro, iso a verdade é a alma e obviamente tamén hai que decirlo, ninguna administración é unha oficina de empleo tampouco, non? Pero esos canles creo que as administracións a nivel, por exemplo, as máis cercanas estamos para botar unha man nestas cousas que son necesarias en cualquier lugar, non? Facía vostede referencia así por riba e a mí gustaría fundar un poquinho máis cando decía vostede entre a autovía e o Camiño de Santiago, alcalde, eso é unha industria. Eu cada vez que dice que industrias teñen no municipio de Pedrafita, digo, o Camiño de Santiago, os servicios que do Camiño de Santiago. Vamos a ver, en poucos sitios de España se monta un negocio, onde se monta un negocio do Camiño de Santiago non cerra, ese negocio funciona. Os ayuntamientos onde pasa o Camiño de Santiago, só queremos ter atendido, costanos un montón recoller basuras. Nos este ano un día eu invito a facer o camiño, empezamos o camiño no Concello da provincia de León e rematamos no Concello de límite que nos leva para diante na provincia de Lugo e reparamos o camiño completo. Nos deu unha subvención a Consellería de 40.000 euros, pero eu creo que se botamos contas que se gastaron por encima de 100.000 euros, pero na máis pola zaurra que se botou sin haber señal ninguna en todo o camiño. Vostede identifica o camiño, non se sale dela aunque estea a niebla baixa, que fai moita falta moitas veces que Pedrafita está a niebla baixa a maioría das veces, non? Entón se reparou o camiño que pasa polo camiño que pode ir en zapatillas, non? Porque, bueno, o municipio de Pedrafita, como outros municipios, chove, hai dificultades, a neve no inverno, o sea, o tempo pois lle pega o camiño fuerte e o camiño hai que telo, e creo que temos nunha condición excelente. O Cebreiro, estuve facendo unha rehabilitación do pavimento do Cebreiro, que era imposible andar na silla de rodas por ali, pois tamén con unha pequena subvención, fixamos a rehabilitación do pavimento, a rehabilitación da fonte, que tiño tellado moi mal estado, sempre adaptándose ás normas de patrimonio, e vamos a fazer unha reforma do alumeado público que se vai deteriorando, porque ali lle pega moito aire e ali non neva para baixo, neva para os lados. Entonces, pois bueno, sempre ten problemas as cousas con máis dificultad que teñen outro lugar, que o tempo pois axuda, non? E na máis o que temos que pagar de recollida de basuras pois é moito ali, pero o Camiño de Santiago a mí me pasa por 5 núcleos, se me pasa por 52 non están falando de despoblación, non están falando destes temas, pero bueno, hai que cuidalo, e o camiño é industria. Claro que sí. Por certo, falando do camiño falando de administracións, que tal se leva vostede ca Xunta de Galicia? Bueno, non me levo mal. Hai cousas que eu creo que podíamos reaccionar mellor,
pero non me levo mal, o sea, a nivel do camiño eu teño que reconocer, temos unha mancomunidade do Camiño de Santiago, o cual é presidente nestes momentos o alcalde de Puerto Marín, unha persona competente, e que a verdade é que, bueno, vamos da mau todos e que estamos facendo un montón de cousas polo camiño e a través da Xunta de Galicia con subvencións e botando unha mau todos, non? Cando falaba do Camiño de Santiago, cando falaba anteriormente de Seminesa, hai un problema, ou xurde un problema que fai unha ferida tremenda, sobre todo nas provincias do interior, na provincia de Lugo, na provincia de Ourense, a demografía. En que términos está ahora mesmo Pedrafita? Está estabilizado ou sigue ese goteo de perda de poboación? Non está estabilizado, ¿no? Sigue ese goteo de perda de poboación, pero vamos a ver, non é un problema solo de Galicia. Eu peleei un montón e ali cheguei, pensei que iba a comer aí o mundo, tampouco é fácil de comer, non no sentido da palabra, pero non era. A unha comisión de despoblación en Nafén. Entonces estou nunha comisión de despoblación onde nos reunimos ali por todos os ayuntamientos de España e hai ese problema e máis pronunciado que a Pedrafita en lugares como Teruel e zona de Castilla e León e sitios por aí hai problemas dese tipo gordísimos. Vamos a ver, non é fácil. Según digo que en algunhas cousas as administracións pois se acertan cousas e non vou botar valores fora, pero eu aí non me quero introducir especialmente o tema que nos representamos da administración a nivel local. Creo que estamos intentando facer todo lo posible por sujetar a xente nas aldeas, pero nos botan das aldeas a nivel de moitas cousas. Pedrafita é unha zona ganadera, aparte do Camiño de Santiago, pois é unha zona ganadera. Vamos a ver, a ganadería, vostede imagínese que a nivel de Europa hai diñeiro para todos os temas, para fauna salvaxe hai diñeiro todo o que queiran. Hai un programa no municipio de Pedrafita, ali non hai un duro, pero bueno, aparece un pelicindo que había un programa a nivel da asociación Oso Pardo, 1.600.000 euros en 3 anos para 4 ayuntamientos: Pedrafita, Caurel, As Nogais e Tregastela. Eu non sei o que fai noutros lugares. Para Fernarias, eu ano pasado lle estuve en que dicir que abandonaron o Concello porque me viñan para facer unha conferencia que fixeron uns días antes en Ancares e de logo surgiu, non creo que fora pola conferencia, pero a veces que penso as cousas así moito e lle dou moito a cabeza, algo pudo haber. Cando se ganaron os grandes incendios en Ancares, pois ali as conferencias era falar do oso, o lobo, non sei que. El oso e el lobo é compatible con la ganadería. Eso se equivocan, que lle preguntan aos ganaderos. Vamos a ver, o que non pode ser é que na zona rural de Galicia, en outras zonas igual, na provincia de León outro día hai unha persona na FEN dicindo o mismo: si é o lobo nos devora a ganadería. O sea, outro día salía unha señora nunha zona de Galicia: as miñas cabras son a despensa dos lobos. Vamos a ver, si queren ter ganadería as comunidades autónomas e a nivel de Europa, se queren ter ganadería para manter os lobos, que digan, bueno, ter de ganadería, vos pagamos, pero vos pagamos o lucro cesante, non é como un ternero cando nace, vale 200 euros, sí, pero esa vaca non volve ter o ternero en 9 meses e pico e volve a criar outro ternero, son outros 9 meses, son 18 meses. Entón o lucro cesante non son 200 euros, son 1.500 euros que vale ese xato cando vendes. E o señor que ten o xato, se non vende ese xato, non ten os 1.500 euros que podelle generar 700 ou 800 de mantenimiento, unha cosa e outra, pero outros 700 ou 800 que dañe para el, e con eso le manda os seus fillos a estudiar, e con eso paga o seu teléfono, e con eso paga a súa luz, e con eso paga todo. Bueno, si é a ganadería, non la devoran cos lobos. Si é as hortas, hai que ter as cerradas, que non podemos botar nada polos xabariños. E si é ahora que en Ancares, na miña zona, había un montón de colmeares, que non é que os colmeares den moito, pero na zona rural e en zonas de montaña son compensacións todas. Hai que ir compensando unhas cousas con outras, porque senón as ganaderías non poden ser tan sumamente extensas. Pode haber unha, eu podo ter ganadería 70 vacas no municipio, unha, pero o resto poden ter 15 ou 20. Pois iso ten que haber un complemento de queixo, un complemento de mel, un complemento de outras cousas. Bueno, pois o da ganadería non lo tratan cos lobos, nos desaparece parte da ganadería. O das hortas, que bueno, que hai xente que bota as súas patacas, que bota as súas cousas para consumo doméstico, pero aparte tamén pode vender as súas patacas de vez en cando e vender as súas cousas. Eso xa se encargan os xabariños. E aparte, agora, o tema das colmeas e o tema deste tema, meten o oso por medio. No municipio de Pedrafita non houve un colmenar que non fora derrumbado este ano polo oso.
Bueno, pues a ver, digamos que vamos a fazer. E aparte, a nivel de Europa, hai espabiladillos que se montan aí con papeles sabemos los facer todos, traballo de campo non, pero papeles van aí con un montón de papeles así, eu que fui algunha veces ali e teñen uns defensores ali fabulosos e collen 1.600.000 euros para o oso pardo, non sei que para o uruguayo, non sei que para o lobo, non sei que para conservar o teixo. Andan agora uns no meu municipio conservando o teixo, tamén andan por aí con outros collendo un diñeiro. Pero Europa dice, no, tenemos que reducir el tema de las subvenciones de la PAC. Oiga, ¿cómo? O único que cobran os ganaderos hai que reducilo. Pero ¿dónde van ustedes? Pois están intentando reducirlo ao 17%. O primeiro falaban, Europa sempre van as cousas moi ben, todos que están aliva. Falaban dun 30 e algo, logo dicían dun 25, ahora dicen, gracias que solo es un 17. Pero como? Un 17%? Un 17 ou un 15% reducir as subvencións da PAC. Es máis, eu teño o 97,7% en Renatura. Non hai ayuntamiento en Europa que tenga máis en Renatura. Bueno, pois hai países de Europa que lo miren os diputados europeos, que alguna vez un preguntei a algún diputado e non me contestou moi allá, porque parte dos diputados van aos lugares non sei na que, pois me dixo, por la Renatura non hai unha peseta, ya lo sabes. Moi ben, pois, moi ben. En zonas de Francia, e se me corrijo que me equivoquen, se me oen, el 10% del montante de la PAC se reserva para zonas de renatura e zonas de montaña, que o levan os concellos unha parte. Eu non quero levar unha parte os concellos, eu me defendo co diñeiro que me gestiono, o diñeiro que teño que gestionar, me defendo con eso, pero que leven os ganaderos polas perdas que ten, porque os pastoreos son moito máis difíciles porque non lles deixan cortar maleza, non lles deixan, se obstaculizan de todo tipo. Entonces eu digo moitas veces, e é unha forma, dirán moita xente, fala dunha forma un pouco gruesa, pero digo, nos botan do rural, e veña a desbrozar, pero vamos a ver, e pagar as franjas de non sei que. Eu teño algún pueblo dos 52 que teñen ganadería e non fai falta desbrozar franja ningúa, nin desbrozar prácticamente as carreteras nos camiños, desbrozar o ganado, pero onde non teño, non dou un desbrozado. E eu mando un bando a principios de ano dicindo que camiños teñen que desbrozar. Toque madera, hai 30 e pico anos non tuve un incendio en ningún municipio. Alguna cousa pequeñita no mes de marzo ou por aí, de unha queimiña dun sitio para pastoreo e tal, pero non tuve incendio ningún. Sí, pero nos estamos desbrozando con 2 cuadrillas e cun tractor durante 3 meses e logo durante días do ano, dice unha xente que ten un ganado e que non se entra por aquel camiño, ele vai en tractor e se desbroza. Bueno, entonces eso, eu non sei se pode evitar algo ou non, pero que si está claro que non sei no que pasará algún día, porque eu teño ganaderos este ano que se están queixando un montón que ten donde teñen o gando, porque vamos a ver, é que dicen, pero lobos houbo sempre, houbo outro tipo de lobos, no, os lobos andaban dun en un, agora hai rebaños, ven algunha persona a traballar a 7 da mañá e dice, vin 4 lobos ao lado das vacas de non sei que, vin pasando 2 lobos non sei que, andan en cuadrillas de animales destos hambrientos, devoran lo que pillan por diante. Pero vamos a ver, habrá que tomar alguna medida con eso. Alcalde, está querendo decir vostede, pregúntolle, que si esas políticas fosen de outra maneira, a Pedrafita tería capacidade de medrar, por exemplo, ganaderamente. Como vamos a ver, ¿sí? Que Pedrafita hai xente que ten moita gana de traballar aínda. Eu digo, eu teño a suerte que moita xente da que meto a traballar no ayuntamiento teñen gana de traballar, e hai moita xente que se ve na imposible, Pedrafita, Cervantes e pueblos de alrededor que se ve na imposible co fauna salvaje co tema das ganaderías. Entonces, un rapaz que vai con seu pai e que vai coxe comer un ternero, mañá comer unha vaca, a ese rapaz vai dicir seu pai, quédate aquí que isto é o futuro. Que imposible. Que imposible, ou bota unha terra de maíz e os 4 días desapareceu, ou bota unhas patacas os 4 días robantaron os xabariños. Que imposible, entre eso e a burocracia que generan para si unha subvención, para si non sei que, para si non sei cuánto, para inspección, para non sei que, luego el saneamiento, que ahora inventaron un tipo de saneamiento que mataron un montón de gando, un gando de 3 e 4 anos e foron os mataderos e non tiñan nin tuberculina, non tiñan nada, pero a prueba non será a máis real posible. Non sei se habrá outra forma de facelo ou non, que uno tampouco non son veterinario, non entendo, pero é que, vamos a ver, damos tantos zarpazos de ciego no rural que terminamos ciegos todos, que o rural vai desaparecendo, e eu digo que no meu municipio, na zona de Ancares, hai xente con gana de traballar, hai xente que lle quera a ganadería, hai xente que seguiría na ganadería se non lle complicaran tanto a vida, pero isto vai terminar que dentro de 20 anos
non vai haber unha vaca en moitos municipios e se queren manter aquelo un pouco limpio, traerán xente da fora, pagarán grandes subvencións, irá a Eilí, cando termine a subvención marcharán e se acabou. E non darán limpio, nin daremos feito nada, e habendo xente vivindo ali, claro que podrán decir, pero que queres, que lles paguen máis polas vacas? Bueno, pois en cuantos lugares pagan por outras cousas, pagan por desbrozar e desbrozan mal e non dan desbrozado, pois as vacas desbrozan, as cabras desbrozan, as ovellas desbrozan, e o que hai que intentar controlar a fauna salvaje e o que non hai que intentar é desde Europa subvencionar con 1.600.000 euros a Asociación Oso Pardo e logo retraelo de a PAC. Aí hai que quitar diñeiro porque é onde está o montante e hai que quitalo. E zonas de montaña non se pode pensar que en Terra Chá o que ten 100 vacas na montaña terá 30, porque o terreno é como é, as dificultades do inverno son como son, hai que meter o ganado dentro, hai que darlle comer dentro, hai que coller erva, e iso ten un coste moi elevado. E para que teña un coste moi elevado, países máis con máis visión que a España, pois alá donde decir, bueno, pois Renatura está aí, as zonas de montaña están aí, pois non pode ser o mismo, unha vaca non pode cobrar o mismo por unha vaca por unha zona de terra en Terra Chá, ou un tío que pode ter 100 vacas aquí e que nunha zona de montaña teña 30. Terá que haber o que hai noutros países, con tanto por cento desas subvencións seña retraído para zonas de montaña. E posiblemente, pois tamén non é igual nun concello que van facer unha carretera e co cierre do alrededor o pode facer de bloque a que eu teña que facer de pedra e ter moito cuidado onde saca a pedra, porque se non teños de medio ambiente detrás de e multas de medio ambiente. Usted imagínese que triste lle queda a cara a cando eu, unha das primeiras aldeas que rehabilitei, podei uns árboles ao lado de onde estuve rehabilitando, en Veiga de Brañas, e paguei 600 euros de multa. O agente foi de noite para multarme. Foi de noite ali. Saliu un veciño, que fais por aí? Non, ando mirando esta obra. E foi de noite, porque de día lle daba vergonza. O agente, pero vamos a ver. E agora dicen que hai que cortar os árboles a 3 metros da carretera. E agora dicen que hai que cortalos a 50 metros das casas. E os árboles que cortei, teño guardado todo nun archivo, todas as multas que me puñeron, aquele guarda forestal que pasaba, se facía moi amigo, indanda por ali, e 600 euros por tirar un árbol, 600 euros por non sei que, árboles normales, que eu tiña que fazer as paredes, estaba metido na parede e había que tiralo, e agora resulta que xa hai que tiralos, e que hai políticas de ciegos. Eu agora pasan algo menos, pero decían daquela de alguna vez, pero vamos a ver, eu vou moi cedo ao ayuntamiento, poñome na ventana do ayuntamiento, hai unha doble cristalera e vexo pasar Xunta, medio ambiente, non sei que, non sei cuánto, pasan 14 ou 15 coches por ali correndo, nada máis vigilando a pobre xente que cuidou do medio ambiente. Quen cuidou dos montes de Pedrafita? Estes guardas novos que van a ili agora? Quen cuidou do monte de Pedrafita de Cervantes? Os que están ali. Os que están ali, sin os que están ali, o monte non é nadie. Sin os que está ali, no monte non é nadie. Nin é un medio ambiente, nin é nada. O que pasa que crearon agora estas figuras de que non saben onde meter moitos posiblemente enchufados por aí, e un aí e outro aquí. E van por aí e dicen, e que fago? Pois para demostrarlle a quen me revisa as cousas que fago algo, sancionei este, sancionei aquel, sancionei no outro, sancionei no outro. E despois non digo que igual a veces sancionan pois donde non pertenecen a políticas que, bueno, que pode. Eu, desde logo, sancións de medio ambiente me puñeron moitas, hasta eu me fai falta a veces un montón de pedras, estaba segundo unha carretera que Aurel fai uns anos e eu iba a apañar a pedra que ia pola escombrera. Bueno, pois por ese apañamento de pedra levala para rehabilitar algo, tuve sancións. E digo, bueno, pois a pedra se vai ao río, é mellor que se vai ao río. Entonces dices, é que hai cousas que non as entendes. E eu por eso digo, o rural, para vivir no rural é duro vivir no rural, pero debían de tratar de outra maneira as persoas que vivimos no rural. Está claro que pódese decir máis alto, pero non máis claro. A verdade, e además posiblemente acaba de poñer vostede o dedo na ferida, de verdad, donde hai que facer algunha reflexión a propósito das súas palabras. Por certo, alcalde, hai algo que non fixera que lle gustaría facer, polo menos antes de rematar a legislatura? Non depende de min, pero creo que hai un tema que o teño moi bueno, eu falei hoxe co presidente da Diputación así de cousas, e eu creo que hai tema que o teño moito na miña cabeza, aunque non o digo por o altercado tal vez que falamos ao principio, que me dá apuro e vergonza, non? Pero creo que a residencia da terceira edad a mí me gustaría poñela en marcha antes de terminar esta legislatura. Pois, a ver,
porque desde logo por a aportación que teña que facer posiblemente a Diputación e o Concello non vai a ser, aunque parece ser que a Xunta quere tratar estas residencias de outra maneira, pero bueno, xa se mirará a ver o que pasa, porque a lei de dependencia tamén ten as súas competencias e verá o que pasa, pero o que está claro que é unha asignatura pendiente, pero non depende. É necesaria. Por certo, vostede que non se morda a lengua cando fala das cousas cando hai que falalas. Cando se fala das residencias en xeral, ou en concreto en Pedrafita, son necesarias, non? Son necesarias. Vamos a ver, nos estamos nun servicio de axuda a domicilio, creo que o prestamos, e iso non é que se deba solo a min, senón asistenta social, de élite, creo que o prestamos al milímetro, claro, que as subvencións que temos a través do goberno autonómico tamén, hai que decilo, eu non os escondo as subvencións de nadie a través de dependencia, e poi a Diputación unha parte e poñémonos outra parte, pero hai moita xente que para que funcione eso pon moito da súa parte. Nos levamos o tema este para a administración, se lle paga a unha persona o todo o que lle hai que pagar, creo que hai ayuntamientos que contratan a empresa cobran 700 euros, e hai personas daqueles ayuntamientos que ven traballar en Ayuntamiento de Pedrafita e polo mínimo traballo cobran 1100. Páganse kilómetros, porque é normal, o gasoil vale moito, os coches tamén valen, kilómetros, se paga o salario que paga leva cualquier obreiro que vai traballar a unha obra. Entonces, bueno, temos un servicio de ciudad de domicilio, pero cando é que se queda unha persona sola na casa, que lle vai as 2 horas ali, ou 3 ou 4, non é a solución. A solución é que esa persona, que aunque económicamente se defenda, non pode estar sola na súa casa todo o día, porque unha persona cando ten unha edad podes olvidar de apagar aquela cociña de butano, pode ter un problema. Eu recordo por miña mãe que non vive hoxe, pero algún día tuve que cambiar a cociña de butano por unha cociña de inducción porque vin que se olvidara un día, e destas cousas unha persona cando queda sola non pode estar sola na súa casa, pois que pode estar no seu entorno con outra familia que conoce, non o sinte para nada. O que o sinte se ten que desplazarse hacia Lugo, hacia Monforte, hacia outras residencias, non? E despois non son residencias amplias, sí, pero eu falo con moita xente, son para 30 usuarios, eu falo con moita xente e donde hai a calidad de vida en esas pequenas residencias, que se conocen todos, que xogan todos, que se quer un día cualquier vecín vai ali, xoga con eles, que se quer o alcalde ilo saludar, vai o saludar, que se quer, que conocen o entorno todo. E eu me doi moito nel alma, pois algunha vez ir con algún asistente social e ter que desplazar unha persona por unha residencia fora do meu municipio, e pensei na residencia e apostei moito pola residencia, e por unha trifurca que este aí en volta, creo que isto non é xusto nin é serio. Se esa persona que envolve estas cousas o escoita, eu creo que debe reflexionar e que as cousas hai que facelas funcionar cando se fai, non? Alcalde, outro tema sensible, ou non hai que esquecerlo. Antes falábamos do tema demográfico. Isto é como o río, como Guadiana, que aparece e desaparece, non? E de vez en cando aparecen temas como aquilo da fusión de concellos. É verdad que fai anos falábase das mancomunidades, a mancomunidade da Mariña, a mancomunidade da Montaña, que sei eu. É un tema sensible, é un tema que non se pode, hai que estudialo ben. Vamos a ver, é un tema que a mí falando así un pouco fora do normal, me revuelve el estómago. Es decir que, vamos a ver, eu creo que é importante, pois cando se legisla, ten que haber os legisladores que entenden da legislación, pero eu creo que no medio deses legisladores tiña que haber alguna persona que pisar o terreno. Siempre. E, bueno, e poder ter voz e voto cando eses legisladores poden legislar. Ben, é verdad que desde Madrid ou desde a Xunta de Galicia saca o boleiro a futir a 4 cruces 1000 habitantes, non sei que isto soluciona. Vamos a ver, o coste ten máis. Vamos a ver, eu teño núcleos do meu municipio a 30 kilómetros do núcleo. Cando falaban de Becerrea ou Baralla, pois teños a 30-40 kilómetros. Vamos a ver, cando hai unha urgencia no inverno, quen chega a aquel núcleo? Pero se eu indos vexo os que falan no núcleo deles, que non quitan a neve ao pé das casas, pero canto máis chegar a un núcleo de Xan de Pena un día ás 3 da mañá, case aquí, que eu teño ido alguna vez e levarme 4 horas chegar ali desde Piedrafita para ir aí unha ambulancia ou para ir algo. O sea, é que hai cousas que non teñen sentido. Decir, eu creo que había que, se algún día se fai algún tema dese tipo, eu decía, fazer unha reestructuración a nivel de todo España. Eu teño núcleos da provincia de León a 10 km de Pedrafita, teño algún núcleo de Caurel
a 2 km dun núcleo de Pedrafita. Teño o núcleo das Nogais, que están no Centro Médico de Pedrafita. Teño o núcleo de Cervantes, que está no Centro Médico de Pedrafita. Algún. Entón, decir, pois eu igual teño que ceder a algún núcleo desos a outro sitio, pero decir, agrupar ayuntamientos e dir traernos a todos, pero traernos a todos para Lugo. E desde aquí de Lugo que se cumple? A basura está en Chan de Pena, non está en Lugo, e hai que la recoller a Chan de Pena. Case 5 veciños, no Brau veñen un montón de vacacións e hai que recoller. Os problemas están ali en Chan de Pena. Quen dice Chan de Pena zanzoga, quen dice... E desde ali hai un sistema, nos por exemplo, chama a alguén, oye, o trono me fastidio o alumbrado. Pois igual a persona que vai co camión da basura e dice, toma, leva instruccións isto, mira a ver como estás, dan os automáticos baixo, talle para arriba, sai unha luz fundida, cambia tal, e no momento solucionou. Eso do alumbrado pode esperar uns días. Hombre, eso veise no teléfono, agora veise moito tal, os teléfonos agora, hasta que se verían 15 ou 20 non van, están 15 días sin teléfono, está o móvil que non hai problema ningún. Pero eso, cando se trata de temas sanitarios, eu acórdome que dei unha batalla moi gorda, e yo agradezco, e estaba de delegado de Sanidade por Lugo, creo que era de Amazon ou de algo foi na parte de Sanidade, e quedei dos últimos en entrar no tema do PAC. Entonces de ninguna manera, e falou cunha persona que moi amiga miña, dice, tenemos que un día sentarnos e comer con tu amigo e tal, pues sentámonos, falamos, e digo, non entro de ninguna manera, pero digo, hombre, outra cousa é que se mantuvera hasta as 10 da noite os médicos, e os sábados e domingos o médico, podríamos hablar. Digo, hablamos, nos están mantendo. Despois tamén o puñeron que dice, hai que ir banar un tema de montaña. Puñaron en Caurel, e puñaron en Cervantes, Navia e Piedrafita. E daquela se gestionou isto, como se gestionou cando foi da ESO, ou dos colegios. Eu creo que cando tiñamos 2 colegios, e había xente que decía, por 2 colegios a ESO, digo, quietos, non poñamos la cabeza como apoien agora, pois por Cataluña, por moitos sitios, pedir cousas que son irreales. Pidámola ESO para un colegio, e ainda témola ESO hoxe. Iso levou o tema que hai moita xente do municipio de Pedrafita, eu conozco da época da miña filla, que eran 13 no colegio, e creo 12, creo que 11 ten carreira, vale? Pois eso é un logro moi importante educativamente, pero hasta os 16 anos están os fillos con seus pais. Senón, que pasa a mitad das veces? A mãe bota o fillo a 12 anos para Lugo, ten que controlalo, porque ese neno con 12 anos ou 13 non se controla aínda. Unha cousa salir con 16 anos e outra cousa salir. E iso yo expliquei eu ao conselleiro de educación daquela, e ao principio parece que non, pero logo sí contendeu. Acórdame, non sei se pidaba Puy, non sei como se chamaba o conselleiro aquel, que era, bueno, un conselleiro tiña un apellido raro. Pois a verdad que pireime hora e media con el falando, e a verdad que me dixo, lo estudiaremos, e se estudiou e quedou a eso en Piedrafita. Como o tema da PAC, o tema do PAC, pois que pasa? Que eu creo que hai cousas que na zona de montaña hai que estudialas con delicadeza. Non se pode decir agrupamos ni cuántos kilómetros. Eu teño 52 núcleos, aunque só vivan 2 personas nese núcleo. Se conservan as cousas e se está encima delas, pois pode vivir outra persona, pero que se está claro, se o ayuntamiento o traen a baralla, pois o que se ten que ir a eles do municipio, en vez de traelo entamento a baralla. Eu creo que co mismo coste, que vai ter o mismo coste, a basura costa o mismo, o ter o alumbrado ali costa o mismo, e os servicios canto máis cercanos menos costa, canto máis lexianos costan máis. A verdade, estamos a piques de rematar esta conversa con don José Luís Raposo, alcalde de Pedrafita do Cebreiro. Dá gusto escoitalo porque, señor Raposo, vostede dá a impresión polo menos de que non fala como alcalde, ou mellor dito, fala con sentimento, fala con sentimento de sentir as cousas, non? E iso é unha rara avis no mundo da política que nos movemos hoxe. Eu creo que non, eu creo que, bueno, o que pasa que eu suelo polo menos o din por ali estar moito encima das cousas, estar encima delas e vivir as cousas todos os días, e cando me sacan algo desto, a verdad que me sale tanto da alma cousas que non me podo evitar, e as digo que despois a veces me arrepinto de decir cousas, pero eu intento decir a verdad, e logo o que parezca ben, pois ben, o que parezca mal, pois que ato un anillo al dedo, que tampouco pasa nada. Que tal se leva a oposición? Inda que vostede ten maioría absoluta desde fai moitísimos anos, pero, bueno, pelea moito. Nunca houve grandes problemas, últimamente, pois, bueno, alguna vez un tema puntual que non o ten, pero que está claro que, bueno, eu
intento ter as cousas moi claras. Eu non teño chave no meu despacho, eu poucas veces entrar a oposición aí, pero se entra, pois bienvenida sea. Eu intento explicar ca miña forma as cousas o mellor posible nos plenos, e en todas escoito creo que a todas as persoas. Logo que si está claro, eu creo que non hai discriminación ninguna hacia a nivel de nadie, e bueno, pareceme que é un funcionamiento normal. Preséntase ás vindeiras eleccións, alcalde? Bueno, eu eu podome jubilar. Eu teño jubilar económicamente, solicitarei unha jubilación posiblemente, porque eu teño un coeficiente reductor da empresa onde traballei e de 5 anos, e bueno, me podo jubilar. Unha vez ao ano nos reunimos todas as persoas que me levaron, algunha das que me levou aí, que ainda vive, ten unha salud estupenda, e me reúno con todos e comemos e falamos, e eu obedezco al milímetro e al 100% a todos os meus compañeros. Teño unha xente comigo que non sei se merezco. Entonces, a verdade é que eu creo que hai veces que dices, pois bueno, despois do que me pasou, digo, pois non depende de min solo, senón que a veces hai cousas que hai que pois meditar, e se algún día te encontras pois ca saúde un pouco tocada, pois se pensará. E se os meus compañeiros pois os vexo con ánimo e que debo de decir, como suele decir, tirar un sprint máis, pois bueno, se pensará, pero ainda falta tempo e o malo do tempo que corre moito, alcalde. Non, sí, corre moito, non sabe contar. Xa para rematar, eu diría rematar esta primeira parte, porque volvo a insistir, gustaríame que esta conversa volver a ter outra e outra seguramente para falarnos non só do Concello, que sempre é moi interesante o que vostede nos conta, pero miren unha cousa, estás a vivir momentos na política en xeral, bueno, pois certamente tensos, o sea, incluso a sociedade está tomando unha deriva en algúns lugares, ademais que algúns hasta queren ver perigosos. Cree vostede que hai que facer un lavado de cara á política? Vamos a ver. A política en xeral, me refiro, non? Vamos a ver. Eu escoito a veces, me dice a muller, non máis sois as noticias. Bueno, escoito as noticias, me gusta informarme das cousas e tal, pero eu creo que as cousas hai que... Vamos a ver, outro día oín, non sei en que cadena era, a Cristina, non sei se é Cristina Almeida, así unha persona que, bueno, y decía, pero de verdad, ¿ustedes creen que la sociedad pide a los gobernantes, a las personas que hoy están gobernando, estas peripecias que están? Hombre, hai cousas que se ve que funcionan mal, hai que dar parte delas, hai que sacarlas adiante. Pero eu que sí pediría ás persoas que están aí que gobernen, que España necesita que gobernen, a ciudadanía española necesita que gobernen, e non que oye, puxose isto, como quitamos isto, hai que sacarlo lo máximo posible, dai me poño eu e a outro sacar. No, eu creo que a calquer goberno hai que darlle un tempo para que mirar a ver se goberna ou non goberna. Se non goberna, hai que apartalo, a calquer goberno que seña. Agora hai que darlle un tempo para ver se goberna, e se fai cousas útiles e goberna, os ciudadanos temos que pedir cousas que gobernen e facer un xogo, eu diría, máis limpio. Eu me acordo unha vez, pois unha persona que, bueno, hai uns cantos anos que entrou na oposición e houve un pleno un pouco tenso, e ao final do pleno dixen, isto non é o Congreso dos Diputados, aquí se xoga, eu o primeiro, con respeto a todos e limpiamente, pero os demais tamén. Eu fui moito ao Congreso dos Diputados por temas da autovía, por, bueno, dunha obra que me sinto moi satisfeito, aunque me costou os meus desgustos, pero ten accesos, o pueblo vive, pois non levouse a quebranto como levaron moitos pueblos, que pasou a autovía nadie se enterou, pero fui moitas veces ali e escoitei moitos debates. Eu me quedei con debates de xente como o Roca este señor Roca, diputado de Cataluña, me quedei con debates de Felipe González, me quedei con debates de moita xente. Eu estaba ali así
non pertenexaba escoitándos, e hoy vas ao Congreso dos Diputados e dices, mamma mía, pero bueno, desde logo eu creo que os ciudadanos nos merecemos outro respeto. As persoas que chegan ali eu creo que deben tratarse de outra maneira, e ademais que eu creo que sería bon po país, xa non digo que está pasando por Cataluña por adiante, que tamén é algo, sería bon po país, sería bon, e eu creo que os ciudadanos o que pedimos é que se melloren cousas, que se goberne. Por exemplo, eu son un defensor de las pensiones al 100% e me alegra un montón que se equiparen ao IPC. Debían de derogar algunha lei por aí que está un pouco farragosa e debían de... E eu pido que gobernen agora, despois que señan moi máis limpios, e desde logo eu que lles pedirei aos meus ciudadanos. Eu non me... O Partido Socialista pudo pasar por momentos máis baixos ou máis altos. Eu levo 30 e pico anos intentando facer un pouco toda a referencia que fago eu que sea unha referencia de progreso e unha referencia do meu traballo, que esmero un pouco aquelas ideas que eu defendo. Eu fui un defensor de Pedro Sánchez cando nadie apostaba por él, porque me parecía que era unha traición lo que estaban os medios intentando facer por aí e cousas, hasta posiblemente algún compañeiro, e eu aos meus ciudadanos digo dicir que demos unha confianza ao goberno. Se outro goberno fora, eu diría igual. Non se pode entrar un goberno e tirar con ele, entrar outro e tirar con ele, entón non se goberna. Imagínate o cantidad de dinero ahora que perdemos, e a nivel nos aproban os presupuestos desde as comunidades autónomas, de los ayuntamientos, incluso podíamos aumentar o gasto, porque a nivel de Europa se fixo unha buena gestión. Pois eso non se fai, estamos perdendo todos. E o ayuntamiento que recita ten 1 millón e algo de euros de remanente e non o pode gastar. E o ano pasado tuvemos que facer un plan económico e financiero por 4 pesetas que nos excedemos, e este ano hai que facer outro. Pero vamos a ver, castiguen ustedes, saquen unha lei dunha santa vez, que el que malgasta que lo paren, pero el que ahorra que le dejen gastar un pouco, porque a veces teis unha amplia necesidade e non sabes andir porque non o podes gastar, e os secretarios se ven nun problema. E os alcaldes se ven no mismo problema, porque o secretario dice non podes gastar isto, non podes gastar, e tendo 1 millón e algo de euros un ayuntamiento con 1000 e pico habitantes, aí ya non o podes gastar. Pero bueno, iso é desgoberno, as leyes hai que camiñar un pouco. Vamos a ver, nunca pode ir a sociedade por diante das leyes. As leyes ten que ir por diante da sociedade. Se ben é verdad que hai ayuntamientos e hai administracións que se pasaron no gasto e se excederon, oye, frenenles, pero non me frenen a min, para que aquel poda gastar máis, porque co que non gasto eu, aquel pode gastar máis, aquela comunidade autónoma, e esas zancadillas hechas del señor Montoro e ainda hoxe non se puderon botar para atrás, porque ni Ciudadanos lo ve, ni el otro lo ve, ni el otro lo ve. A mí me importa que digo Ciudadanos e el otro, e el otro, e el otro. Eu quero que o goberno que goberne, e que cando ve unha irregularidade deste sistema, e que eu creo que é un acecamiento hai que intentar solucionarlo, e que hai moitos ayuntamientos en España hoxe con un montón de diñeiro non poden gastalo, e teñen os seus ciudadanos grandes necesidades de todo tipo e non poden gastalo. Pois hai que permitir que el que administra que gaste lo que administra, e el que non administra frenarlo, pero non se pode, pois porque non haxa maioría, porque non sei en que, porque derrumbemos porque hai que tirar con aquel, porque así podo entrar eu, porque hai que gobernar, e eu pido que se goberne e que se sea un pouco, non o sei, pero eu creo que máis limpio a hora de debates e máis limpio a hora de porque non escuita a maioría da xente, aunque hai moita xente que xa cando ven as noticias apaga, pero eu escuito as noticias, hai moita xente que escuita as noticias, e eu creo que os debates teñen que ser máis limpios e que temos que gobernar. E se viu moitas das ocasións que aquelas persoas que estuveron na oposición e axudaron a gobernar, chegaron ao goberno, os que destruyeron cando chegan ao goberno pagan por los hechos, e non se pode ir así. Eu non estuve, por suerte, non estuve nunca na oposición, pero tal vez igual non estarei a nivel do Concello, porque se un día perdas eleccións xa que vou volver eu, non son ninguna renovación, porque se alguén está e perde e os 4 anos ou as 8 volve, apañaos vamos, para mí, por meu punto de vista. Pero que si está claro, eu algún día se estuve na oposición, lo que día bien hecho lo apoio. Ahora, si se vexo fraudes ou vexo outras cousas que non ten sentido, pois sí que estarei en contra delas e as denunciarei. Pero hoy, a nivel de altas circunstancias, de altas esferas, non están
porque hai que gobernar. Están por a verse, destruyo este e paso eu, destruyo o seguinte e paso eu. E o país así non genera riqueza, o país así mal pode funcionar. Eu penso que queda moi claro porque don José Luís Raposo Madalena, alcalde de Pedrafita do Cebreiro, na provincia de Lugo, en Galicia, pois acada os resultados electorais que acada na última seleccións dende fai 32 anos é alcalde deste lugar, de Pedrafita do Cebreiro. As súas palabras nada que engadir, porque me parece que con máis claridade non se pode falar. Don José Luís Raposo, de verdade que moitísimas gracias por estar aquí en openradio.es, de verdade que moitísimas gracias por falarnos como fala vostede, porque chega a todo o mundo con unha claridade. Poderás estar de acordo con usted ou non, pero con claridade. Toda a xente non pode estar, hai que, bueno, hai discrepancias que as hai que atender e que, bueno, a veces pois é o máis normal do mundo que tantos anos, pois que unha persona lle guste algunhas cousas que fais nun momento e hai outro momento que diga, pois pódense facer mellor. Todo pode ser mellorable, todo é mellorable, nadie é perfecto, nin nadie é imprescindible. Gustaríame, iso sí, se o tenga ben, que adquirir o compromiso de vostede para que nun futuro non moi leixano, bueno, pois, ou ben achegándose o Nadal, ou ben achegándose as vindeiras eleccións, volver a falar con vostede, que nos fale de proxectos, de que podo facer, que pensa facer, como vai facer cousas nun pobo como Pedrafita. Facemos un programa na neve do Camín de Santiago. Pois eso está feito, alcalde. Nos permite, a nosa tecnoloxía e openradio.es permite facer eso. E de feito, gustaríanos moito que vostede nos guiara e nos dixera, mirade este sitio, Zanfoga, acaba de vostede falar de Zanfoga. Gustarános moito poder mostralo. Pues, bueno, dixen Zanfoga, podo dicir moitos pueblos, Sabúos, que rehabilitamos. O bon da rehabilitación é que non dixen antes, consigue moitas cousas e tamén se consigue que alá onde rehabilita sempre se monta unha casa de turismo rural, algún negocito. Estamos en Louzarela rehabilitando, naceu ali unha casa de turismo rural, pois tamén estamos rehabilitando Louzarela. Dentro de un ano falaremos o mismo de Louzarela. E entonces, pois bueno, sempre que rehabilitas algo, pois ali generase algunha riqueza de outra maneira e bueno, e iso pois é algo que chegas a un pueblo e o ves vivo, digo eu. Este pueblo está vivo. Fui rehabilitado hasta por veciños do propio pueblo cobrando un sueldo de ayuntamiento e para min eso é moi importante. O dito, señor alcalde, moitísimas gracias e, por suposto, citámonos para ese paseo por Pedrafita dende openradio.es. Estou a maioría das veces, pero cando da neve estou sempre, a primeira hora, a última hora, todas as horas. Hai moitos, desde logo, temos moitos visitantes cando da neve e o debemos aos medios. Os medios, os atendo día e noite, algún día ás 5 da mañá, facer un programa de radio para Madrid, non sei, me acordo unha vez que estaba en Bruselas e nos foron presentando, pois fóramos a inaugurar unha oficina de Galicia e Europa con Emilio Pérez Touriño, e iban uns 30 algo alcaldes e nos foron presentando a todos, e cando me presentaron a min, a alcaldesa de Mos dice, te voy a hacer así al cuello, e eu digo, que pasaría? E desde que nos presentaron eu dei má volta e dixen, que pasou entonces, que pasa entonces para sentirte así comigo? Dice, joder, que tú el viernes toda la noche estás metiendo la televisión en Piedrafita con la nieve, y los hijos míos a las 7 de la mañana me tiran de cama el sábado y el domingo para ir a Piedrafita. Entonces,nosas visitas que temos especialmente no da neve, en os outros días tamén, debemos volo aos medios de comunicación, e porque, como se pode ver, o sea, me decía un amigo meu cando hubo quitando neve na xunta e nos tropezábamos moitas veces na carretera e comíamos algo de xuntos o bocadillo cando andamos quitando neve e dice, estuve en México e desde ali, pois te vin falar por televisión e pon a televisión e entonces a veces en cualquier sitio chego a Madrid e me dicen el alcalde de la nieve, entonces pero me conocen polos medios, entonces os nenos queren ir a neve, os pais levan os nenos e aquelo pois é como en unha playa no Bravo, pero eso de vos medios, entonces eu vos atendo, pero a la perfección o día que seña sin problema ningún, eu estou ali. Así será, don José Luís Raposo Madalena, moitísimas gracias. A vostedes por contar comigo.